bipartito e paro cada vez son palabras máis sinónimas e Touriño e emprego cada vez son palabras máis antagónicas. Mire, non hai moito tempo que o conselleiro de Traballo, número 2 do Partido Socialista en Galicia, proclamaba aos 4 ventos que no ano 2009 a cifra de paro en Galicia non iba a superar o 4%, non iba a haber máis de 50.000 parados. Acabamos de coñecer as cifras, a 3 meses de rematar este ano. Máis de 150.000 parados e máis dun 7% de desemprego. O señor Touriño e o Partido Socialista e o Bipartito en xeral lle quedan só 3 meses ou para acadar estas cifras que nos prometeron que todo o mundo sabe que non se van cumplir ou para recoñecer diante de todo o mundo, primeiro, que nos mentiron cando falaban dese plus de resistencia que ninguén cree, empezando por eles mesmos, por desgracia para todos os galegos, e tamén para recoñecer que durante todo este tempo, contándonos todas esas mentiras de que aquí se aguantaba perfectamente e de que o paro non era un problema mentras a xente se iba ao paro, mentras contaban esas mentiras non se facía absolutamente nada para combatilo. Por eso agora nos encontramos con estas cifras, por eso estamos como estamos e por eso vai sendo hora de decirlle aos señores do bipartito que no pouco tempo que lles quede hasta que perdan as eleccións, por favor que fagan algo, porque todos os días hai moitísimas familias galegas que ven como se engrosan con membros da súa familia as cifras de paro. Pero, sobre todo, estamos no de sempre, no despilfarro deste goberno. Soldos millonarios para os responsables dos chiringuitos. Un dato, o xerente da Axencia de Emerxencias de Galicia vai a percibir 95.760 euros ao ano. Isto significa que vai a cobrar máis que o presidente do goberno, non de Galicia, de España. E o secretario xeral desta axencia vai a cobrar 67.768 euros, máis que calquera dos conselleiros, calquera dos membros do goberno da Xunta de Galicia. É dicir, máis de 163.000 euros solo en 2 soldos de altos cargos desta Axencia Galega de Emerxencias.